Moi ben, pois moi bo día a todos e a todas e graciñas por asistir a esta rolda de prensa na que, como cada venres, pois paso a darvos conta dos asuntos que tratamos na Xunta de Goberno que vimos de celebrar. Hoxe o certo é que demos un paso moi importante para o Concello da Fonsagrada, para que conte este Concello e os seus veciños, polo tanto, e as súas empresas, cun polígono industrial. Este é un xeito de cumplir cunha demanda histórica dos veciños e veciñas e do tecido empresarial deste Concello da Fonsagrada. Na Xunta de Goberno que acabamos de celebrar, aprobamos este convenio para o que a Diputación de Lugo pois poñerá a sinatura do presidente e o Concello da Fonsagrada poñerá por parte del a sinatura do alcalde. Fixaremos a data na próxima semana para de seguido poder sacar a contratación os traballos de redacción deste proxecto. Vamos a aportar, polo tanto, 35.750 euros dende a Deputación para que a redacción do proxecto das obras de construcción do polígono da Fonsagrada se poida licitar xa con esa sinatura que se vai a consolidar a semana que ven. Podo avanzarlles que dende a institución provincial, dende a Deputación de Lugo, tamén se vai a encargar deste procedimento de licitación dentro dese compromiso que temos cos concellos de máxima colaboración para sacar adiante servicios e infraestructuras necesarias e demandadas para a veciñanza e para o tecido productivo, como acontece neste caso pois, co polígono industrial da Fonsagrada. A maiores desta achega de 35.750 euros que son para redactar ese proxecto, a Deputación de Lugo xa ten comprometidos preto de 600.000 euros para acometer as obras deste polígono. Un compromiso que está plasmado nun protocolo de colaboración que, se se lembran vostedes, foi asinado xa o ano pasado polo presidente desta institución e polo alcalde da Fonsagrada. E, segundo este protocolo, o Concello contribuirá tamén á execución destas obras cunha aportación que se achega case aos 150.000 euros. E, polo tanto, tal e como ocorre con outros tantos servicios e infraestructuras desta provincia, pois comprobamos que sen o apoio económico da Deputación de Lugo, neste caso, o Concello da Fonsagrada e os seus veciños non poderían contar con un parque empresarial. Aí está o noso compromiso en que poidan ter esta dotación, porque é imprescindible. Creemos que con elo vamos a contribuir como cabeceira de comarca para que se reforce tamén ese desenvolvemento que é necesario para manter a economía tanto a nivel social tamén como laboral e que ademais teña unha capacidade de xerar un efecto multiplicador na zona. Polo tanto, ese compromiso en riba da mesa. Empezamos coa redacción do proxecto cunha aportación de 35.000 euros e xa temos destinados a través dese protocolo entre as dúas institucións, Diputación e Concello, outros 600.000 euros máis para acometer a execución das obras unha vez que este redactado o proxecto e licitada a súa execución. Outras das medidas importantes que sacamos hoxe adiante na Xunta de Goberno é o programa para a dotación e mellora de servicios comunitarios. Neste caso, trátase dunha nova liña de axudas de concorrencia competitiva que conta cun orzamento total de 300.000 euros que lanzamos dende a Deputación de Lugo para entidades asociativas de toda a provincia, co obxectivo de colaborar na mellora da calidade de vida dos veciños e veciñas, sobre todo aqueles que están no rural, que son os que demandan máis este tipo de servicios. Por ese motivo, e xa no diseño do orzamento deste ano, do 2021, incluíamos a creación desta nova liña de subvencións co obxectivo de seguir reforzando a cooperación co tecido social e veciñal desta provincia. O que fixemos hoxe foi aprobar as bases deste programa que van a sair publicadas nos próximos días no Boletín Oficial da provincia e a partir desa data se abrirá o prazo para que aquelas asociacións e colectivos que o consideren pois podan solicitar estas subvencións. Como dicía antes, van a poder optar a estas axudas entidades asociativas, tales como asociacións ou agrupacións de veciños e veciñas, as comunidades de usuarios e usuarias de augas, as comunidades de montes, as asociacións de gandeiros e agricultores ou de produtores forestais da provincia de Lugo
E para que? Pois para que realicen investimentos en inmobles, para equipamentos que, en definitiva, melloren a calidade de vida e fomenten e dinamicen a vida e o asociacionismo veciñal no rural. Por concretar un pouco máis, dicirlles que as actuacións que van a ser subvencionables a partir de que se poña en marcha este programa pois son as seguintes. Por unha banda, a mellora e adecuación do firme e sinalización de vías públicas comunais e tamén dos seus accesos, as obras de acondicionamento, reforma e ampliación dos locais nos que a entidade solicitante desenvolva actividade, tamén a adquisición de equipamentos para os locais que resulten necesarios para o funcionamento común da entidade, para a realización de actividades. Tamén vamos a subvencionar a obra nova de mellora, de reforma e tamén a da reparación das infraestructuras e instalación de traídas de auga comunitarias, neste caso que estén promovidas por comunidades de usuarios de augas, ou ben a construción de depósitos de auga de carácter comunitario ou acondicionamento e recuperación dos que xa existen na actualidade, así como as captacións, canalizacións e acometidas para poder achegar pois as traídas de auga ata os fogares. E, por último, tamén se van a subvencionar as obras de acondicionamento e recuperación de espazos públicos comunais, como poden ser fontes, a contorna ou calquer outro espacio que haxa pois, nos diferentes lugares e que sirvan como espacio de ocio e lecer para os veciños e veciñas. As axudas que vamos a dar van a oscilar entre unha cantidade mínima de 1.000 euros e unha máxima de 6.000. Son cantidades que non teñen unha gran entidade económica, pero que, sen embargo, teñen unha gran relevancia social para mellorar o día a día das persoas. E está claro que ninguén quere vivir nun lugar que non teña os servicios básicos que necesita. Isto é precisamente o que queremos facer con este programa, dotar de máis e mellores servicios ao rural e con isto colaborar tamén a fixar poboación, en definitiva, que as persoas que vivimos no rural pois, nos sintamos un pouco máis cómodas no noso entorno. En outro orden de cousas, dicirlles tamén que hoxe aprobamos o procedemento para o alleamento mediante poxa pública de 55 parcelas que están situadas en 2 polígonos industriais, no de Castro Verde e no de Chantada, que unha vez extinguida Suplusa, como saben, agora se xestiona directamente dende a Deputación de Lugo. A venta destas parcelas vaise a facer a través dun procedemento de concorrencia pública mediante a celebración dunha poxa e con esta medida vamos a seguir contribuindo ao desenvolvemento do tecido productivo da provincia, ou igual que falábamos do desenvolvemento do polígono da Fonsagrada, pois neste caso coa venta de parcelas en Chantada e Castro Verde, para que así se poidan implantar actividades económicas nestes 2 concellos que xa teñen os polígonos realizados e que ademais hai demanda para mercar máis parcelas. Insistir tamén noutra serie de contratos, e neste caso que se veñen traendo a esta Xunta de Goberno os diferentes venres, e neste caso falamos da adxudicación dun contrato para prestar un servicio para a Diputación de Lugo, que neste caso pois é unha prestación que está sendo agardada dende fai tempo, que é o servicio para a mudanza e traslado dos diferentes servicios da Deputación de Lugo ao fogar de Santa María. Isto se fará agora, unha vez que están rematadas as obras de rehabilitación que se acometeron nos pabellóns 1 e 2. Resultou adxudicataria a empresa internacional Movers SL por un importe de 41.400 euros e os servicios que se van a trasladar ao fogar de Santa María, con todo o que isto conleva, os postos de traballo, todo o material, mesas, sillas, armarios, documentación, todo o que temos noutros lugares, son os servicios provinciais de recaudación, asistencia aos concellos, medio ambiente, formación e asistencia xurídica. Este contrato, como lles dicía, ten importantes traballos. Inclúe, por un lado, o traslado de equipamento, de mobiliario, de documentación, de archivos, de utensilios e de pertenzas, así como tamén a montaxe e desmontaxe do mobiliario, de todo o equipamento necesario e a súa posterior colocación no lugar de destino, no fogar de Santa María. Todo o mobiliario que non teña que destinarse alí, porque agora mesmo mellor pois está noutras dependencias e non é necesario darlle traslado
inmediato será transportado aos almacéns das naves da Deputación no polígono de Begonte, e aqueles materiais que leven un tempo xa en desuso e non estén en boas condicións de vida, pois serán retirados e valorados conforme o tipo de residuo que ocasionen. A nosa previsión é que o traslado poida comenzar xa no mes de agosto. A duración dos traballos, tal e como se realizou o contrato, non debe superar os 2 meses, e a excepción do servicio de recaudación para que o prazo é dunha semana, porque se trata dun servicio con necesidades especiais, pois todos os demais se van a trasladar en cuestión de días. Finalizo xa falándovos deste tipo de contratos necesarios para o funcionamento da institución e dos centros dependentes da Deputación de Lugo, neste caso dos centros de atención a maiores, e nun contrato que fai referencia ao suministro de gas natural para o funcionamento destes centros. O adxudicatario resultou ser Repsol Butano por un importe de 126.215 euros para un período que comprende entre setembro deste ano e o mes de xuño do ano que ven. O contrato inclúe o suministro tanto para residencias que xa están en marcha, como son a de Trabada, Pol, a Fonsagrada, Castroverde e Pedrafita do Cebreiro, como as que entrarán en funcionamento durante este ano, como son as de Navia de Suarna e Ribas de Sil. Contamos que no caso de Navia de Suarna entre en funcionamento dentro do período deste contrato, pois no vindeiro 2000, a finais deste ano Navia de Suarna e a principios do ano que ven pois Ribas de Sil. De aí que incluamos xa estas dúas que comprenden tamén o período do contrato. Pola miña parte, pois nada máis, isto é canto temos que dicir dos asuntos que abordamos na Xunta de Goberno de hoxe. A mí gustaría preguntarse, Pilar, bueno, onte outra nova performance do Partido Popular aquí diante do Partido de Marcos para valorar os 2 anos de goberno da actual legislatura. Fálase de goberno sectario, goberno tamén falan de que nunca se fixo tampouco con tanto carto. Non sei que valoración face desde o goberno e, sobre todo, valorar un pouco estes 2 anos, non? Con respecto ao que din os do PP. Sí, bueno, en relación ás declaracións que fixo onte o voceiro do Partido Popular, pois decir que, evidentemente, o que demostran é que o señor Castiñeira é un perseguidor de titulares, pero moi indocumentado e, ademais, interesado de parte, porque se o señor Castiñeira fixera o seu traballo e fixera o seguimento que lle corresponde como voceiro da oposición, podería comprobar nas actas da Xunta de Goberno os investimentos continuos que estamos facendo e dos que vimos a dar conta aquí venres tras venres. Importantes investimentos que estamos facendo desde a Diputación de Lugo no conxunto da provincia e, ademais, en todos os sectores productivos a través de diferentes medidas e programas. Eu, por poñer un exemplo, xa que estamos dando conta de asuntos abordados nunha xunta de goberno, como cada venres, dicir que entre a xunta de goberno do venres pasado e a deste, é dicir, en 15 días, aprobamos investimentos por máis de 8 millóns de euros só en 2 semanas. Polo tanto, señor Castiñeiras, haberíalle que preguntar se sabe a implicación, a dedicación e o traballo que conleva a tramitación de todos eses expedientes administrativos. Se é consciente da inversión que está facendo a Diputación, ademais con un nivel de execución moi alto. Que lle pasa ao señor Castiñeira que está seguindo instruccións para intentar colocar titulares e, por outra banda, tamén intentar xustificar a súa presencia nesta institución como voceiro da institución. En relación con ese titular que tratou de colocar, lembrarlle que o actual orzamento da Diputación de Lugo está nos 92 millóns de euros, cando antes dos recortes do señor Rajoy, que foi presidente a nivel nacional dun goberno do Partido Popular, o orzamento desta Diputación superaba os 120 millóns de euros. Por lo tanto, debémoslle esa baixa os recortes que fixo un goberno do Partido Popular. Así que
O de que nunca antes houbo tantos cartos na Deputación é mentira. Na Deputación houbo máis cartos antes do goberno de Rajoy, ata que decidiu recortalos o Partido Popular. Pero é que máis, a Deputación de Lugo, durante toda esta pandemia, contou cos mesmos recursos económicos que tiña antes da pandemia. Esta é a realidade. Nós non recibimos fondos extraordinarios, nin un solo euro extra para atender unha situación excepcional como foi esta, porque que nos está recibindo para que os xestiones son as comunidades autónomas. Neste caso, a nosa comunidade autónoma é a Xunta de Galicia, que está recibindo cuantiosos fondos extraordinarios. Transfírense tanto do Estado como da Unión Europea directamente ás comunidades autónomas e se incorporan os orzamentos a maiores do que a Xunta de Galicia xa tiña. Estamos falando de 1.100 millóns de diñeiro extra que xa recibiu. E onte mesmo o Goberno de España anunciaba unha nova transferencia a Galicia de 828 millóns de euros. É dicir, que estamos falando de 1.928 millóns de euros para loitar contra a COVID, contra a crise derivada da COVID e para todas as necesidades que veñan orixinadas pola mesma. A Xunta de Galicia, como administración autonómica, non é diferente das demais. A Xunta de Galicia está recibindo exactamente os mesmos fondos que están recibindo outras administracións autonómicas. Outra cuestión é como decida invertilos e con que responsabilidade. A responsabilidade de xestión, dende logo, unha vez transferidos os fondos, son da comunidade autónoma. Bueno, todo isto que evidencia é que o señor Castiñeira, ademais de falar interesadamente, falar gratuitamente, é unha persona auténticamente indocumentada no seu traballo. É un inventor, porque está facendo afirmacións que non se corresponden cos documentos e, ademais, inventa cifras que non son reais. Cando queira, os papéis están para ver e os documentos tamén. E xa que facemos balance, falamos deles, eu faría tamén un balance sobre a oposición do Partido Popular neste medio mandato que levamos de camiño, no que vemos a un voceiro, o señor Castiñeira, instalado no ataque, na crítica sistemática, facendo política de bacheo, pero sin ningún tipo de proposta para a provincia. E o que é peor, sin ningún tipo de compromiso para a provincia, porque o señor Castiñeira, igual que o resto de representantes do Partido Popular, algún peso específico terán na súa organización política para reivindicar aquelas cuestións que son imprescindibles para a provincia de Lugo. Sin embargo, non o fan. Están centrados únicamente en buscar o desgaste do goberno desta institución e, polo tanto, fan un papel de oposición auténticamente inútil para os veciños e veciñas desta provincia porque non aportan nada e con isto o que consiguen, pois, en realidade, é quedarse nun papel prácticamente irrelevante porque a súa aportación ao goberno e ao futuro desta provincia é nulo. A ti. Moitas gracias.